Fica coa bola presenta o 11 galego da xornada. 90 e última da tempada 23-24. Benvidos e benvidas unha semana máis, por última semana esta tempada, o 11 galego da xornada. Que tal, como estades? Antes de nada, unha nova, dúas. A primeira foi esta mañá, a destitución de Anxo Casalderrei do Boiro, a falta de 4 xornadas para rematar a preferente, con 2 puntos de vantaxe respecto dos perseguidores por esa segunda posición de ascenso. E a última acabamos de coñecela, acabamos de publicarla en redes sociais. Noé López, despois de 4 anos e medio, de 4 tempadas e media, algo máis de 4 tempadas e media, e con ese histórico ascenso a terceira, acaba de ser destituído tamén a falta de 4 xornadas e a un punto de salvarse da permanencia, digamos. Logo, evidentemente, habría que ter en conta arrastres, pero esa é a nova de última hora. Acaba de botar a tortilla mecánica a Noé López. En principio, o adestramento de hoxe dirixe o seu segundo, e veremos se chega outro candidato ao banco do Betanzos ou que acontece co equipo betanceiro. Como dicimos sempre, o último 11 galego da xornada esta tempada, 30 por tempada, grazas evidentemente a todos os clubs, a todos os xogadores, a todas as xogadoras, ficaboleiros e ficaboleiras, que formades parte desta sección tan bonita, desta sección que é parte moi importante de Fica coa Bola. Contribuídes pois destacando xente, enviándonos vídeos, enviándonos fotos. Grazas, porque evidentemente sen todos vos, sen todas vos, este 11 galego non tería ningún tipo de sentido, non sería posible. Así que, pois, moitas grazas por estar aí un ano máis, unha tempada máis. Evidentemente seguiremos facendo cousas, tanto en Twitch como en YouTube, como nas redes sociais. Volverán seguramente os repasos de actualidade, e unha cousa máis, a vindeira semana hai sorpresa, así que estade ben atentos porque pode ser algo ben chulo. Agora sí, non me lío máis, non me enredo máis, imos saudar xa recén operado do cruzado, pero facendo esforzo, que por suposto lle agradecemos dende aquí estar aquí connosco nesta noite, Antón Vieites, nesta tarde que fai sol, como di el sempre. Que tal? Boas noites, boa tarde, Antón. Que tal? Como estás? Boa tarde, fai sol, sí. A verdade que fai un día maravilloso para estar na casa, no sofá, para ver o 11 galego a xornada, a última da tempada. Como estás? Como estás ti? Como estás ti? Aquí estou, coordenador nas pernas, igual algunha vez hai un cambio de plano dramático, pero ben, estou ben. Bueno, para a xente que non o saiba, recén operado de cruzado, non sei canto calculas de tempo ata poder, polo menos, camiñar sen muletas. A ver, malo será, non? Bueno, ánimo e paciencia, ánimo e paciencia. Aí está Joana tamén dicindo ánimo, Antón. Lemos un pouco o chat, dicía Iván Pucas, hola, boas tardes. O último non, por favor, outra cousa, sodes os que nos alegrades os luns. Bueno, Iván Pucas, tranquilo, que seguiremos aquí os luns, pero facendo outro tipo de cousas. Decía eu canto tempo porque eu creo, Antón, que estás xa desexando, como facíamos a brincadeira hai un tempo antes de que foras operado, de que estarías desexando facer a rehabilitación xa nun sitio, nun lugar que é maravilloso, que non é outro que o Exalta Centro Deportivo. O mellor ximnasio do mundo, xa o sabedes, na avenida de Lugo 6 baixo, onde cultivan os teus músculos e os seus músculos, tanto os xogadores como moita xente que forma parte do fútbol galego, onde están os mellores, os que vos van a axudar con todas esas máquinas de vanguarda a cumprir todos os vosos obxectivos a nivel físico e tamén mental, que sempre é moi importante. O Exalta Centro Deportivo, o mellor ximnasio do mundo. Así que, Antón Vieites, quen é hoxe o xogador Exalta da xornada? Pois foi o heroe da tremenda goleada da Unión Deportiva Ourense, 4 goles a 1 diante do Arosa, con máis de 2.500 persoas no Couto, un paso de xigante na loita polo playoff dos de Borja Fernández. Nese encontro temos que quedar cun dos futbolistas que eu creo que é a definición de xogador que todos os adestradores queren ter no seu equipo, non? Porque nunha gran tarde de fútbol, o xa alcumado xabarín de Matamá, Álvaro Fernández deu un auténtico recital, gol, asistencia, para instalar a ilusión e a tolemia en todos os dragóns que agora soñan con que todo é posible. Como parón. Hola, Varo, que tal? Boas noites. Que tal, amigos? Boas noites. Gustoucho de o xabarín de Matamá ou non? Sí, fíxome gracia, porque a verdade é que moita xente chamame así e
A verdad que non esperaba que se upese ese alcume. Foi cousa de Viti, hai que recoñecelo. Aquí desvelamos as fontes, foi cousa de Viti. Xa me parecía raro, a verdade xa me parecía raro. Un fenómeno. Bueno, vaya partido, non? Li agora en un tuit ao que por certo respondeu Borja Fernández. Había un aficionado da Unión Deportiva Ourense dicindo que era o mellor partido da Unión Deportiva Ourense nos 10 anos de historia. Non sei se estás de acordo que foi tan así. A ver, eu levo 4 anos, non sei antes se houve partidos moi bons. A verdade é que os anos que levou aquí foi un dos mellores partidos que tivemos. Saíronos todas as cousas, a verdade é que fixemos 3 golazos. O equipo estivo moi ben e sobre todo polo rival que era un equipo como a Arousa, que para min é o equipo máis sólido ou un dos máis sólidos da categoría e que casi non había recibido goles. E a verdade é que sí, foi un día perfecto, estamos máis cerca do obxectivo, como decías ti, e a verdade é que moi contentos. Polo tanto, ese 4-1 reflexa que a Unión Deportiva Ourense foi tan superior, non? Como para ter ese marcador. Sí, eu creo que excepto os 10 primeiros minutos que eles empezaron moi ben, o resto do partido dominamos nós, creo que o resultado foi xusto. Quizás os últimos minutos deixámonos ir un pouco, eles apretaron un pouco máis, pero eu creo que sí, a verdade é que calquera que viso o partido eu creo que foi xusto e mira que eles teñen un equipazo, pero creo que onte fomos superiores. Vou ler un pouco o chat, Antón, tamén para seguir un pouco coas brincadeiras que tanto nos gustan. Dicía Ángel Memphis, que é máis, de Lebron ou de Curry? De Antón Vieites antes da lesión. Formidable. Tamén dicía Martín Royce, Varo meteu o puro estilo Toni Kroos o tipo, vaya pase a rede. Sí, a verdade é que non sei dar un pase, non sei como metí ese gol. Pegueille con Juanete e entrou perfecto. Dai, Antón. Sí, un pouco, bueno, o que dicías antes, non? Que a sensación era que a Arousa estivo completamente superado. 3 trocos ao descanso de Luisito. Non sei se o chío que lío Anxo, de que pode ser o mellor partido da historia da Unión Deportiva Ourense, é polo que vende antes, por esa revancha do playoff de ida do ano pasado. Sí, eu creo que a verdade é que os 2 últimos anos o Arosa tiñanos collida a medida. Creo que non habíamos ganado ningún partido ano pasado. No playoff a verdade é que na ida creo que foi un partido moi igualado, pero na volta foron superiores. Eu creo que tiña toda a afección, todos os xogadores tiñamos aí como a nosa bestia negra o Arousa. E onte a verdade é que foi o resultado e o partido, creo que foi unha alegría para todos, máis que nada tamén porque era un partido que permitiunos estar máis cerca do obxectivo que queremos, que é xogar o playoff e aínda por riba contra un rival que sempre nos costou moito, como Arousa. A quen ya denigran no chat, Antón Escobar, que di que estaría ben que ensinase os juanetes. Non que igual os banean aquí en Twitch. Contido explícito, falando un pouco da tempada da Unión Deportiva Ourense, houbo treitos de malos resultados. Imagino que a saída de Jorge de Dios no vestiario tivo que ser pois un momento moi complicado, moi duro, pero eu creo que durante moito tempo, durante esa mala xeira, eran momentos de xogo non tan negativo, pero sí moita falta de gol. Non sei se estás de acordo conmigo. É dicir, o equipo competía ben, chegaba, pero faltou o gol moitas veces en moitos encontros. Sí, calquera que este no mundo do fútbol sabe que cando as cousas parece que están en contra non sae nada. A verdade é que xogar en Oira non é unha excusa, pero non nos beneficiaba, pero hubo partidos que parecía que era imposible meter un gol e a mínima que xa chegaba na nosa área era gol. Como diste ao principio, obviamente cando foise Jorge e Toni foi un palo moi duro porque para nós eu levo con el xa 3 anos prácticamente, xa, considero considero un amigo, a Toni igual, a Jandro tamén. E a verdade é que o que distí, en todos os partidos competíamos, pero é fútbol, cando o balón non quere entrar e ti estás en dinámica mala, que estás con medo de que se chega na área vai ser gol, al final acaba pasando. E a verdade é que este partido creo que vai axudar a cambiar esa dinámica e a afrontar o que queda con moita máis confianza. Precisamente era un pouco que che ia preguntar se este partido, polo resultado, polo feito de ser o Arousa, un punto de inflexión ou o punto de inflexión foi gañar a semana pasada sobre a Bucina en Sarria?
Eu creo que as dúas, porque o partido de Sarria, a verdade é que Sarria é un dos campos máis difíciles da categoría, sen dúbida. Para min teñen un equipazo, xogador por xogador, e Jorge, o adestrador, adestroume no Celta, un adestrador moi bo. A verdade é que a forma en que ganamos, que remontando no último minuto, creo que foi unha das claves para que onte tamén afrontásemos o partido de outro modo. Eu creo que os dous partidos agora vamos a Bergantiños, que vai ser moi difícil, obviamente. Pero eu creo que sí, que vai ayudarnos a afrontar o que queda, sobre todo con máis confianza. Temos que falar do equipo dende a chegada de Borja, un empate e 2 vitorias. Chegou, non sei se estás de acordo comigo, a un vestiario que estaba anímicamente bastante baixo, sobre todo polo que falábamos en temas resultados, pero creo que agora vedes as cousas de outra forma. Sí, a verdade é que Borja cando chegou o que distí entre a destitución, no, a saída de Jorge Toni, que non a esperábamos, os resultados non estaban sendo bons, a verdade que estábamos decepcionados e tristes, porque ao final os xogadores sentimos o club moito, queremos gañar e sentimos que somos tamén moi culpables de que os resultados non saian. E a verdade é que Borja soupo encontrar a tecla de, sobre todo anímicamente, que estemos mellor e sobre todo con máis confianza, máis contentos, e a verdade é que por agora estamos, o que dis ti, con confianza e contentos todo o grupo. Precisamente sobre ese cambio anímico, un bo colega de Fica coa Bola como é Pablo Verdeal está agora traballando aí para a Unión Deportiva Ourense, facendo unha serie de vídeos, de insights. Dende logo, se alguén non o segue dos amigos de Fica coa Bola, pois non sei a que agarda, porque fai un gran contido tamén sobre o Celta. Publicou un chío que quero que vexamos aquí todos xuntos, que do partido, xusto antes de empezar o partido no vestiario, a mí lembroume un pouco a destensión que facía Aguirre con Mallorca antes dos penaltis. Non sei se estás de acordo conmigo. Sí, esa canción pois, dende o primeiro ano que estiven aquí, fai o ano do Covid en terceira, que antes dos partidos cantamos como Camarón de Estopa. A verdade é que é un momento moi especial. A mí vendo o vídeo se me pone a pel de galiña. E nada, é unha maneira de, o que diste, soltar nervios antes do partido, chocar todos con todos, abrazarnos, sentir a unión e sair a xogar, sobre todo sen tensión e máis unidos que antes. Bueno, a nivel un poquinho individual, antes de o chat, que tamén hai preguntas por aí, 4 goles esta tempada, xogando a perna trocado este ano pola irrupción tamén de Santi de Prado. Non sei se ti mesmo agardabas ter tanta produción ofensiva. Non, a verdade é que non, o sea, é verdade que o ano de preferente metín 7 goles, pero nunca en terceira había metido máis dun gol. Este ano sí que é verdade que as veces que estou chegando estou tendo un pouco máis calma a hora de acabar as xogadas, non sei se igual porque xa vou vello ou que sexa, pero a verdade é que sí, estou tendo sorte de cara a gol, deso que se din que cando tes gol un ano, pois os balones entran, pero eu sigo pegándolle mal, non creas que... Lemos un pouco o chat, como decía Antón. Pregunta Fran Varela se vas quedar na Unión Deportiva Ourense. Ainda queda, habrá que ver como remata a tempada, non? Primeiro. Sí, aún queda moito. Eu aquí xa saben que o club o sinto como propio, síntome case un aficionado, pero o que diste queda moito. Ojalá que sí, e ojalá que sean moitos anos. Tamén Martín Rois que di que non vos enganen o tipo de dianteiro estilo Chimi Ávila, que está bastante ben tirada. Pregunta Iván Pucas, que esta me gustou moito. Veña, cal é o xogador de Ourense que peor viste e o que mellor viste para Varo? O que peor viste, aunque mellorou un pouco desde que coñeceu a súa moza, é Champi, sen dúbida. E o que mellor viste, pois, ojo, eu diría que antes de que viñese Alex Fernández, José, pero Alex Fernández metelle cousa, la verdade é que parece que hai desfile en Coles cada vez que chega el por ali. Que, por certo, marcou Champi esta fin de semana e dixo algo así como volveu a cabra, que levaba tempo sen pasear a nena, como chama el. Sí, a verdade é que tivo unha filla, Larita, fai uns meses, e quería dedicarlle un gol e a pobre iba a ser maior de idade hasta que lle dedicase un gol. Menos mal que meteu o gol e pudo dedicarlle.
Por certo, imos a ver un poquinho a clasificación. Non sei se aí dentro sodes de mirar a clasificación ou non, pero para saber onde pon Varo o corte na loita polos playoffs, se cree que os que están agora son os que van a xogar eses playoffs, se mete a Sarriana con opcións, ou, como digo, se non miras a clasificación e centra exclusivamente centrado na Unión Deportiva Ourense. A verdade é que no vestuario sempre decimos que non miremos a clasificación, porque ao final en terceira está todo moi igualado, ganas 2 partidos, subes moitísimos postos e perdes 2 é igual o mesmo. Eu penso que ojalá sigamos aí ou subamos algún postiño máis, pero es que hai equipos como a Sarriano, o Silva, que este ano están facendo moi ben, ou a Londres incluso, eu creo que hasta o final vai estar moi igualado. E máis iso, vai haber enfrentamentos directos e ainda son 4 partidos que son moitos puntos. E sobre ese teórico playoff, claro, esa mestura de xuventude e veteranía no equipo fai que a xente evidentemente teña motivos para creer, porque mira o cadro de futbolistas, Cobo, Alex Fernández, Luisme, Puimi levan moitísimos partidos ás costas, por lo tanto, a xente evidentemente ten que estar ilusionada nese playoff. Sí, eu penso que este ano, a diferencia un pouco do playoff do ano pasado, é que sí que temos xente que con máis experiencia, que xogou en categorías máis altas e que xogou moitos partidos, e que eu creo que nosos partidos pode darnos moitas cousas, sobre todo experiencia, saber estar, que esas eliminatorias hai que saber xogalas. Eu creo que podenos axudar moito. Mira, decía Martín Rois agora, haberá que encher as eiroas. Sobre isto da afección quería comentarche algo que xa levamos tempo dicindo. Preguntamos yo tamén a Santi de Prado no programa de radio, no Contraataque. Sempre comparo Unión Deportiva Ourense co Depor a nivel terceira. Evidentemente, para min, mellor afección da categoría sen ningún tipo de dúbida. E iso ten algo moi positivo, que cando as cousas van ben, pois iso ten de dentro, ten que ser espectacular. Vivir iso, vivir o couto, vivir ese apoio da afección, pero cando as cousas van mal, como lamentablemente esta tempada foi así en certos treitos, esa presión engadida, ese ter tanta xente detrás, non sei como xestionades vos dentro do vestiario. No Depor, por exemplo, falouse moito dos psicólogos, de como se xestiona esa presión. Non sei en Ourense como facedes. Nada, hai unha cosa que eu sempre digo, que somos o Ourense para o bo, para o malo. Cando as cousas van ben é moi bonito, estamos todos moi contentos de xogar aquí, pero cando vai mal tamén hai que asumilo. A xente, ao final, moita xente fai moitos sacrificios por apoiarnos, viaxan case sempre, vayamos onde vayamos, vai moitísima afección. A verdade é que para min é un luxo poder xogar nun equipo nesta categoría, que ao final estamos en terceira, e que teñamos esa repercusión e que vaya tanta xente. É o que distía como Depor en primeira ref, eu comparo moito tamén. A verdade é que nos momentos malos sí que é máis difícil, sobre todo se non estás acostumado, porque hai equipos de outras categorías igual superiores que, aínda co nivel competitivo xa maior, al final non teñes tanta presión, pero aquí da igual a categoría que sexa, non en preferente tiñamos a mesma presión que se xogásemos en segunda ref ou en primeira ref. Pero eu creo que é bonito, ao final cando xogas o fútbol queres xogar con presión e que a xente te coñeza para o bo e para o mal. Xa o dicías antes, bueno, isto é un pouco falar por falar, pero evidentemente outro tema que condicionou moito a tempada foi o de xogar en Oira, iso que a afección evidentemente respondía. Non sei se crees que o mellor se chegades a estar no Couto dende o principio, pois teríades máis puntos. A ver, eso ao final son suposicións. Te podo decir que sí, que igual estaríamos loitando polo título, pero estaríate mentindo. Igual teríamos menos puntos, non sei. O que está claro que o Couto eu penso que nos beneficia polas nosas condicións, polo tipo de xogadores que temos, porque estamos acostumados moitos a xogar ali, pero ao final o ano foi así, alargouse máis xogar en Oira do que queríamos e do que pensábamos, e non queda outra que acabar o ano en playoff e logo pois loitar por subir ou por pasar as máximas eliminatorias posibles. Outra que me gustou moito do chat, aí tamén con algo de vacile, de brincadeira, cun gran ficabolero tamén como é Manu Núñez, ex da Unión Deportiva Ourense. Di Asier Santalla, que opinas de levar 4 goles máis que Manu Núñez? Debería pagar unha cea? A Manu Núñez, que xa nos pode dar as gracias, que o fixemos internacional o ano pasado aquí en Ourense. Este ano volta a realidade, que son un rosco, pero bueno,
A verdade é que o pasamos moi ben o ano pasado e nada, cenas pagas que queiras que ten cartos. Tendo en conta o gafe que fica coa bola, isto acaba o domingo, co sábado, con goles de Manu Núñez, pero seguro. Sí. O sea, non digo O nada, peor- pero... O peor é que seguro que vai meter, pero bueno. Alégrome por el que o está pasando mal cando os domingos cando salgo de xogar sempre lle mando un mensaxe e digo que un goliño máis e ti cero tal, pois a ver se mete un polo menos. Firmo un 1-2 gol de Manu Núñez. En calquera caso, é a semana decisiva na terceira, porque está xa a xornada intersemanal do 1 de maio e, curiosamente, a Unión Deportiva Ourense é o equipo que mellor chega esta semana decisiva. Sí, a verdade é que as semanas de 3 partidos pasan voando, parece que non, pero o decíamos, son semanas que marcan prácticamente os obxectivos dos equipos, porque en 7 días hai 3 partidos que normalmente xoganse en 3 semanas, ou en un mes hai parón por seleccións ou que sexa. E nós, a verdade é que temos unha plantilla además moi... O sea, temos unha plantilla longa que pode xogar calquera. Eu creo que eso nos favorece nestas semanas, que podemos, xogue quen xogue, vai haber xente fresca e con confianza. Falámoslo antes fora de micro, xa por ir rematando, se o chat ten algunha pregunta que dispare, senón que se arrepinta despois. Estreaches a webcam coa que estás facendo esta videochamada con Fica coa bola antes connosco que coa universidade. Eso tamén é importante, Sí, eso non sei se fala ben de min ou non. A verdade é que aínda non a usei, porque tiven que facer un par de traballos que eran por videollamadas en inglés e así, e non me iba ao micrófono ni na cámara e tiven que mercala, así que vexo que vai ben, teré que usala máis agora. Pero é que a pregunta clásica que adoitamos facer sempre a todos os protagonistas no 11 galego, nos xogadores Exalta, é a que dedica o seu tempo libre máis alá do fútbol Varo Fernández, así que estás estudando ou a que te ocupas máis alá do fútbol? Pois o ano pasado estive preparando posicións para administrativo no Sergas, e este ano, como me aburrín, pois metirme con 26 anos, comecei a estudiar ADE, o grado, a carreira. E nada, pola mañanas fago traballos, veo alguna clase, vou ao gimnasio un par de veces a semana, un pouco máis, soy bastante aburrido, a verdade. Pero criptomonedas e temallados mellor non? Ese tema non, mellor. Eu euros e billetes na clase, sabes? Do que se pode tocar. Pois, Varo, moitísimas grazas por estar aquí connosco neste 11 galego número 90, o derradeiro da tempada. É certo que durante o ano falamos bastantes veces de que a Unión Deportiva Ourense, con eses treitos máis irregulares, quizáis era o gran esquecido do 11, pois mira, non está mal para pechar os 11 galegos deste ano, facelo cun protagonista da Unión Deportiva Ourense. A ver, Antón Escobar, por pechar, gustalle xogar a pocha, aínda que ten que aprender moito, di. Madre mía, o ano pasado, mira que sudei xogando a pocha antes de todos os días, acabei harto de xogar. Pois o dito, Varo, que moitísimas grazas por estar aquí connosco, unha aperta moi forte e a mellor das sortes para o que resta coa Unión Deportiva Ourense, vale? Unha aperta moi forte. Moitas grazas a vos, un saúdo. Chao. Sí, señor, qué grande Varo Fernández, un fenómeno, e como dicíamos, a mellor das sortes de cara ao que resta para a Unión Deportiva Ourense. Grazas a todos os que participastes connosco facendo preguntas. E antes de continuar co resto dos 11 protagonistas, porque xa sabedes que Varo vai estar no lateral esquerdo deste 11 galego número 90, falamos agora do regreso do Deportivo Abanca á elite do fútbol feminino. 3 anos despois, as de Irene Ferreras lograron coa vitoria 3-1 ante o Cacereño e a falta dunha xornada o retorno á Liga F. ¡Ha costado! ¡Pero ya estamos aquí! ¡Vamos! ¡Hola, Liga F! ¡Ya estamos aquí! ¡Estamos aquí! ¡Liga F! ¡Estamos de vuelta! ¡Hola, Liga F!
Te espero. Sí, señor. Precioso, precioso o vídeo da conta oficial da Liga F. Parabéns ao Deportivo Abanca que, como dicíamos, regresa 3 anos despois e na festa hoxe máis institucional, digamos, do Deportivo Abanca estivo o amigo Dani Sánchez. Hola, Dani, que tal? Como estás? Hola, moi boas, que tal? Chegaches a tempo, Cheguei a tempo. Estive acabo de voltar do Concello, unha festa un pouco máis institucional, sen alcohol de por medio, digamos. Bueno, terían resaca tamén, tiveron que celebralo onte, estiveron seguramente, preparoulles o D por unha festa nas inmediacións de Riazor despois de gañarlle o Cacereño, esta mañá xa estiveron na Xunta, despois na Deputación da Coruña, agora María Pita, teñen que estar as pobres rapazas e o corpo técnico, vamos, sen voz xa case. Estiveron liadísimas, a verdade. Pero mereceu a pena. Totalmente. Podemos ver aí algúns dos vídeos que gravaches na celebración en María Pita. Non sei se queres ir comentándoos por riba. Sí, bueno, esta chegada a María Pita, a verdade é que non defraudaron en ningún momento, chegaron xa polo túnel e non pararon de gritar e de cantar coa xente que se pasou polo Concello. Bastante xente, de dicir, agardaba menos, pero bueno, non é pa menos, 14.000 persoas foron a Riazor, e hoxe recibindo as notas, pois ninguén se quiso perder o recibimento. 14.000 persoas onte en Riazor, dicía Irene Ferreras en rolda de prensa ao rematar o partido xa co ascenso que vai quedar vivir na Coruña porque vive o seu fútbol dun xeito especial. Creo que era Enar tamén a que puña co chío de anuncio das 14.000 persoas que estabades como auténticas cabras, e o certo é que un pouco que falamos sempre do deportivismo. Agora tamén coa sección femenina, o cal me parece unha grandísima noticia, récord absoluto evidentemente de asistencia para regresar 3 anos despois á máxima categoría do fútbol femenino, merecido. E despois quería comentar un par de cousas máis, ademais da celebración na que estivo Dani. Estamos vendo aí os vídeos no balcón en María Pita, como di Dani, pois con bastante xente facendo ese cántico que tamén é bastante habitual do xalalalala. Eu quería comentar, por exemplo, primeiro que houve moita xente que se lembrou de Manu Sánchez, porque, por exemplo, as 3 xogadoras que máis minutos tiveron esta tempada pois chegaron na época de Manu Sánchez. Evidentemente tamén moita xente lembrouse de Rocío Candal, que ao final saiu como saiu do Deportivo Abanca, pois é partícipe tamén, porque a confección da cadro de xogadoras pois tamén ten boa parte da culpa. E non sei se vos parece que significa para vos este regreso do ascenso do Deportivo Abanca a máxima categoría. Bueno, eu creo, non sei se quería falar Antón, eu creo que o que dis de Manu Sánchez e Rocío ten lembranza todo deportivista que segue o fútbol feminino desde a súa fundación, xa co ascenso na 18-19. Eu creo que Manu e Rocío, sobre todo o Manu, empraron unhas palabras que li no Deporte que gustaronme moito: proceso, proxecto e camiño. Eu creo que realmente son sinónimos que durante este tempo tanto o corpo técnico como xogadoras, como a afección, como a cidade foron caracterizando o clube. O que ti dis, despois de 3 anos na segunda categoría do fútbol feminino, pois xa era hora de voltar. O ano pasado tiveron moi mala sorte e, este ano fixeron as cousas moi ben, aquí está o resultado. De poñer a Galicia no mapa, no fútbol femenino, na primeira división tamén, que evidentemente facía falta porque temos moitísimo nivel de xogadoras en toda Galicia e pois evidentemente a representación diso este ascenso tamén. Facía falta que Galicia tivese tamén de novo un equipo na máxima categoría. Moitas exxogadoras daquele equipo que estaba na primeira división hai 3 anos tamén se lembraron, tamén acudiron ao estadio, tamén festexaron coas xogadoras da actual cadro de xogadoras pois este triunfo, así que pois non sei, Dani, se queres apuntar algo máis da festa do que viviches, pero en principio pois nada, que moitos parabéns ao Deportivo Abanca, que un ascenso ben merecido. Como ti dicías tamén, o ano pasado quedaron a 2 goles, unha fase regular e un no playoff de lograr o obxectivo que o conseguiron definitivamente este ano, así que pois o dito, moitos parabéns. Non sei, Dani, queres apuntar algo máis por aí? Bueno, o que ti dicía, xogadoras como a Cris e como a Lía xa estiveron no primeiro ascenso na 18-19, seguen formando parte do equipo, e despois na bancada podemos ver a Atenea, a Tere e demais, e Badiós, que cumpriu os 100 partidos. Moita ledicia na Coruña e non aguas rapazas.
primeiro ascenso de 3 ou xa cambiaches de opinión? Primeiro ascenso de 3, sí. Sí, é porque o Fabril empezou a gañar tal. Sí, porque non xogaron contra o Coruxo todas as fins de semana, non queres dicir? Porque o que pasou Como? este fin de semana tamén, en fin. Di Pablo Verdeal, non me podo creer que me perdera Varo Fernández. Cando entra Aspas, entón? Aspas, bueno, agora falaremos. Pablo, falamos moi ben de ti, así que despois tes que ir ao YouTube, que falamos moi ben de ti con Varo Fernández. Bueno, pois o dito, parabéns ao Deportiva Banca. Veremos o primeiro dos 3 ascensos que vai vivir a Coruña. Abriron camiño a rapazas probablemente, e agora continuamos co resto do 11 galego da xornada. Dani, grazas por estar aí na festa en María Pita e por gravar ese material que acabamos de ver neste 11 galego número 90. Por certo, é verdad. Dani, ademais de estar aquí en Fica coa Bola connosco, fai TikToks, ten TikToks en todos os campos de terceira, así que, veña, fai aí un pouco de promo. Onde poden ver os teus vídeos, os teus vlogs, o teu contido en TikTok? Promoción rápida, podedes ver todos os mellores vídeos da terceira galega no TikTok e no Instagram de DaniSG9/. Moitas gracias pola promoción. Aí está, Varo Fernández como xogador exalta da xornada por 2, Unión Deportiva Ourense, falamos con el, se chegastes tarde como Pablo Verdeal. Hai que estar, amigo, hai que estar. Pois terédelos resubido a YouTube despois, así que continuamos agora co resto dos 11 protagonistas. Na portería houbo moitísima competitividade, acabamos decantándonos por Mini Boogie, que está facendo, ia decir a Mili non queda moi ben, pero está facendo aventura en Extremadura, entón. A Mili Boogie, claro que sí. Na súa experiencia extremeña no diocesano de Cáceres, logo de sair do Somozas, é curioso porque acariñou entrar no 11 hai 2 xornadas logo de que o seu equipo vencera por 1-4 ao Calamonte. E que pasou? Que non entrou, non xogou a seguinte xornada e o seu equipo perdeu 0-4 na casa. E claro, esta finde nun partido importantísimo porque o diocesano busca o playoff. Visitaba o Trujillo, que busca a permanencia. O equipo de Mini Boogie venceu por 0-1 cunha actuación estelar do gardameta que, lembremos, foi campeón de Europa coa selección galega UEFA. E chegaron as paradas, así que imos ver as mellores paradas de Mini Boogie no partido. Aquí boa saída de puños. A primeira, grazas a Mini Boogie, evidentemente, por enviarnos estes vídeos. Esta gustoume moito porque é dobre, aquí a acción chega a liña de fondo. Esta é máis sinxela, pero esta no chan é de mérito do pequeno dos Boogie, dous grandes do fútbol galego, aí quedou mancado. Temos unha mensaxe en inglés dun bot que non vou nin ler. E seguimos vendo as paradas de Mini Boogie. Outra baixo, forte, boa tamén. Creo que está demostrando que merece dabondo entrar neste 11 galego número 90, o bo de Mini Boogie nesa experiencia en Extremadura. Ollo porque poderían enfrontarse se chegan a playoff. Mira esta, toma, outra, outra, a queimar roupa, a queimar roupa. Dando roupa. moitos supostos que se enfronten o galego co extremeño. A ver, non, digo que podería ser, que hai opción, claro. hai opción, porque imos ver a clasificación, a ver se non digo mal o número, eu creo que é a terceira federación, grupo 16 ou 14, agora teño dúbidas, creo que é o 14, o extremeño, e aí temos o diocesano a un punto do playoff. Entón, home, como posibilidade está aí, que o galego da terceira que xogue playoff, que pase esas 2 eliminatorias a nivel galego, pois podería enfrontarse nun suposto, evidentemente, pois demasiado casuístico, porque o diocesano tamén tería que pasar esas 2 eliminatorias, pero podería xogar contra o diocesano de Mini Boogie. Grupo 14, sí, bueno, non sei, se logo toca o diocesano contra un dos galegos, sacarás o chío, pero é complicado. Non creo que me cobre a factura, De feito, eu creo que Mini Boogie, cos anos que pasou no fútbol galego, non creo que lle gustase moito enfrontarse a un galego e que sexa todo ou nada, digamos, de ascender o seu equipo ou deixarse en ascenso a un galego, que iso o supón tamén a nivel, por exemplo, de descensos por arrastres, porque sabemos que moitas veces o ascenso do galego do playoff na terceira pois pode salvar a un equipo dos do descenso, así que veremos. Sí, pois en Extremadura van a baixar moito dende o grupo segundo, dende o grupo 5 da segunda federación, creo. Está o Badajoz metido na lea, está o Generense. Coñecedor das categorías, unha noite máis. Sen xeonllo, pero con mesmo coñecemento de sempre, un fenómeno, fenómeno. Sí, a verdade que sí. Por certo, que non vos preguntei, contámolo ao principio antes de falar con Varo. Anxo Casalderrei destituído no Boiro.
E a nova de última hora, Noé López destituído no Betanzos. Calqueira vota, non é? Como? Que calqueira vota non é. Foi unha reunión longa, Foi unha reunión longa, pero... A ver, eu non entendo ningún nin outra. Para min porque incomprensibles as dúas, estou quedan completamente 4 de acordo. xornadas, para mí non ten sentido. Os dous equipos están no obxectivo. Quero dicir, ti se é o Boiro, firmas estar segundo con 2 de ventaxe a 4 do final, e se é o Betanzos, firmas estar a 1 da permanencia con 4. Non, creo. Eu firmaría, de logo. É certo que o do Boiro é unha mala xeira, porque, bueno, o dato irregular, sí. O dato é teu, 4 de 15 nos últimos 5 partidos, pero aínda así son 2 puntos de vantaxe. Quero dicir, se estiveran a 2 do descenso ainda entendería un chisquiño máis, pero non sei, para min bastante curioso. E o do Betanzos que leva un mes en perder. Claro, leva un mes en perder, non perdeu esta fin de semana, é dicir, é unha destitución despois dun empate no Candocia, que tamén está o Somoza xogando bastante, e están a un punto. Logo, evidentemente, podemos falar de arrastres, etcétera, etcétera, pero non sei, para min é unha decisión, dúas decisións que deportivamente son bastante curiosas, a mí por sorprenderome moito, e veremos como sae, así que, pois nada, agardando noticias. Nos repasos de actualidade que dicíamos antes que volverán a vindeira fin de semana, o vindeiro luns, pois xa falaremos diso. Bueno, vindeiro luns igual non, Antón, que hai sorpresa. No lateral temos a Varo Fernández, o esquerdo, como xogador exalta por 2, segunda aparición neste 11. Lateral dereito, Lucas Vázquez. Digo coa boca pequena porque non vou ser hipócrita, eu non quería metelo, digo mesmo, ninguén quería meter a Lucas Vázquez. Digo mesmo, non vou ser hipócrita, non me cae ben Lucas Vázquez, non me parece un referente en valores, etcétera, etcétera. Son bastante antimadridista, vou non recoñecer tamén aquí, non pasa absolutamente nada, pero que fixo un partido, un clásico espectacular, e que ao final marca un gol, provoca un penalti, que podemos discutir se é penalti ou non, pero provoca un penalti e dá unha asistencia, así que, pois, o que fai Dani, cada uno sa puta boca, e aquí está Lucas Vázquez neste 11 galego, basicamente. Ese é o resumo. Ese é o resumo. A ver, claro, o que estaba claro é que non ia ser xogador exalta, pero bueno, pero non, claro. Como era o chío este de cando tivo a lea con Mingueza de Lucas Vázquez, que dixo o galego que é capaz de poñer de acordo a celtistas e deportivistas en base ao seu odio, pois non tan así, evidentemente non respetamos moito o mago de Curtis, como dicía Dani fora de micros, pero pareceme un xogador tremendo, é galego, é un suplente tremendo, porque sen ter continuidade pois sempre acaba aparecendo todas as tempadas no Real Madrid, pero tamén tedes que comprender que, bueno, isto é un 11 no que nos gusta moito o barro, no que nos gusta moito o fútbol galego, digamos, máis humilde, e meter a Lucas Vázquez, pois, a min tírame un pouco do da baixo a dereita, tamén un pouco do da baixo a esquerda. Pero bueno, aí está Lucas Vázquez, que o certo é que deportivamente mereceo. Di Pablo Verdeal, o galego que non queren nin en Vigo nin na Coruña, menuda tela, aí está, e nin en Ourense por arrastre. Schoolmart en Riazor gustalle dar a nota no seu momento. Pablo Verdeal que di Barro Fernández, pois aí está a cousa. Lucas Vázquez no lateral, no outro Barro Fernández, supoño que isto é fica coa bola. Supoño que isto é fica coa bola. Continuamos na defensa, agora sí, volvemos ao Barro, onde nos gusta. Central dereito temos a Breixo Fernández do Antela, preferente sur, que gusto, que ben este cambio. Na goleada do Antela, Antón Vieites, que prácticamente, bueno, non vou dicir xa oficialmente porque tampouco quero gafar, pero que lles achega moito a permanencia na preferente sur, pase o que pase cos arrastres. Sí, gran tempada dos de Óscar Sabucedo e Johnny Lameiras, o Antela que venceu 4-0 o Alerta Navia na Moreira, un dos homes máis regulares, Breixo do Antela, durante a tempada, o central de Vilamarín, especialmente na saída de balón, marcou o primeiro, abriu a lata este finde, fai unha parella de centrais top con Quintairos, que tamén entrou, lembremos, nun 11, e, bueno, pois, o dato do Antela é a segunda volta que está a facer, entrou Sidi como xogador exalta neste 11, podemos falar con el, e a segunda volta, é o cuarto mellor equipo, non, da preferente sur na segunda volta. Aí está, con 22 puntos, o Celtic é o mellor equipo da segunda volta con 28, Vilalonga, que aínda así xa tiña o ascenso prácticamente no peto, é o segundo mellor equipo da segunda volta con 24, 23 Valladares, 22 Antela, é dicir, o Antela, se só contara a segunda volta, estaría preto do ascenso, estaría a 2 puntos. Imos ver o gol de Breixo, que abriu a lata na Moreira nesa goleada do Antela. É unha falta lateral, hai un pase en curto, e dende o segundo pau
dorsal 6 ás costas, aí o vedes, no segundo pau, pois métea para dentro, ademais non recibiu ningún gol, como dicía Antón, gran parella con Quintairos, que tamén entrou nalgún 11, ben na saída de balón, segundo nos comentaron, un dos xogadores máis regulares da tempada, así que eu creo que ben merece entrar neste 11 galego número 90, dicía eu, o da permanencia do Antela, porque, en canto marque o gol de novo Breixo, aí está. Vemos la clasificación, o Antela con esta victoria está con 39 puntos, 6 por riba do Ribadumia, os 3 descendidos xa Allariz, Belle e Alerta Navia, pois que xa nada poden facer. Logo, evitando posibles arrastres, por aí temos o Ribadumia, os amigos do Barco, o Moaña, e xa con 39 o Antela, e ollo co Juvenil de Ponteareas, porque xa comentamos varias veces que empezou moi ben e complicouse sobremaneira, ten só un punto máis que o Antela, pero eu creo que agora sí, se non alían moito daqui ao final, pode ser que sexa, eu creo que a terceira tempada consecutiva do Antela, que había moitos anos que non acontecía, así que grandes o Antela, xa vos lo dixen o anterior 11, di aí un amigo fica boleiro. Grazas, grandes. Pois moi ben o Antela, moi ben Breixo Fernández, que se estrea neste 11 galego número 90 esta tempada. Central esquerdo, Antón Vieites, central esquerdo. A sorpresa Historia. da xornada ou non, Sí, histórico. Sí que é a sorpresa da xornada, porque temos nese central esquerdo a Miguel Prado, do Ourense Club de Fútbol. Como dice, bueno, a sorpresa, ¿no? Non sei que queres falar do partido. Tremendo, tremendo. Pois nada, quero falar de que o Ourense Club de Fútbol asaltou Pasarón na mellor entrada no feudo pontevedrés con case 8.000 persoas para un partido que evidentemente iba a decidir o ascenso directo no grupo dos galegos da Segunda Federación. E Ourense Club de Fútbol, pois que fixo un partido de... Ourense Club de Fútbol fixo un partidazo, sinceramente. Sei de moita xente de Pontevedra o que lle sorprendeu moito Ourense Club de Fútbol, tamén sinal de que non viron moito Ourense Club de Fútbol esta tempada, porque en Oira é certo que é un equipo algo distinto, podemos dicir que propón algo máis, pero cando ten que sair fora, pois é que este é o plan e sai moi ben, esa é a cousa. Bloque baixo, ben pechadiños, sen sufrir demasiado. É certo que o partido deixa as claras varias cousas, por exemplo, que o Pontevedra ten un problema moi serio no balón parado, que o Pontevedra ten unha unidade B que sexa porque Iago Iglesias non é quen de sacarlle rendemento, sexa porque non é adecuada para a categoría, pero non funciona. De feito, só hai que ver a que ten Rufo con 0-0 man a man contra Marqueta. E de novo deixas claras que ao final, con dúas accións a partir do minuto 75, o Ourense Club de Fútbol, con facer 3 puntos de aquí ao final, vai ser equipo da Primeira Federación. E que dice moi rápido, pero se te paras a pensar, é algo moi serio, moi serio. Sí, e que creo que incluso que co empate beneficiaba o Pontevedra, verdade, pero realmente a mí o que me chama moito a atención, o Pontevedra é o equipo que máis goles marca da competición, e acabo de ver que o Ourense non gañaba fora da casa, deixando a súa portería cero dende o 5 de novembro, o Valladolid Promesas. Claro, entón, bueno, digamos que eu creo que foi unha sorpresa para todos, e, bueno, o que dis, 3 puntiños máis e equipo da Primeira Federación. Bueno, un pouco o partido de Pasarón é a tempada de que todo vai sobre rodas, porque está o de Couto e o de Oira, que é un equipo de Ourense favorece a outro non, e o Ourense Club de Fútbol neste caso favoreceu xogar en Oira pola súa maneira de xogar. Está xa o da Copa Federación, que gañan a Racing Vilalbés na final galega, e logo chega o mercado de inverno, pensas que se pode caer, sae a min, e os reforzos do Ourense Club de Fútbol son tremendos, con Di Renzo, con Ricky Mangana, que non valía para o Compos, e o Compos acaba xogando con David Soto lateral dereito, e Ricky Mangana en Pasarón, e cun canteirán do Sporting, como é Miguel Prado, con máis de 3.000 minutos xogados esta tempada, do ano 99, que o Kaiser da Muralla das Burgas apareceu para darlle o ascenso, porque sí, para min é equipo xa de Primeira Federación, Sí, para mí nun tamén. saque de esquina pasado ao segundo pau, o remate é tremendo. É tremendo, é case cos tacos, entra por toda a escadra, e incluso limpo redes que Edu Sousa pode facer máis nos 2 goles. Para min o de Facu Vallardo, o segundo, é un auténtico golazo, erro de Garay que salta mal a presión, e para min este é erro de Yelko que non segue a marca e entra completamente só Miguel Prado, pero pareceme 2 golazos.
E por Habría certo, que ver tamén porque está Yelko co central do Ourense Club de Fútbol. claro. Toda a razón do mundo, toda a razón do mundo. E por certo, sempre falamos moito como explicar isto sen que soe, bueno, digamos, regular ou mal, dos dous ourenses, da masa social ourensá, daquel desaparecido C de Ourense. O certo é que había 200 persoas en Pasarón animando Ourense Clube de Fútbol. 400, dixo Rubén Domínguez. Bueno, pois 400, as que foran, había bastante afección do Ourense Clube de Fútbol en Pontevedra, podemos falar de moitas cousas, pero que claro, é que o Espiñedo, en preferente, tampouco ían tantos como van agora. E o debate dos subecarros ou non subecarros que falamos moitas veces. O importante non é que se suban ao carro, o importante é que continúen cando despois veñan maldadas. E o Ourense Clube de Fútbol se lle gaña ao xa desaoficiado Oviedo Vetusta e ascende a Primeira Federación, vai xerar afección. Vai xerar afección, porque en Ourense hai ganas de fútbol. Por moito que amemos a terceira, hai ganas de fútbol de superiores categorías. Hai que estar pendente da configuración tamén dos grupos, como sempre, cada ano trocan na Primeira Federación, pero que non é o mesmo xogar contra o Real Oviedo Vetusta que contra o Málaga, se hai un grupo norte-sur, que contra a Cultural Leonesa, todo ese tipo de equipos. Madialevo di, os subecarros son baixacarros, por definición. Evidentemente, ninguén vai negar a historia do C de Ourense, a historia da Unión Deportiva Ourense e a historia do Puente Ourense, despois Ourense Clube de Fútbol. Ninguén, nós polo menos non a imos negar, pero sí que dicimos que isto pode facer que o equipo da Ponte, que é Ourense Clube de Fútbol actualmente, xere afección en Ourense, porque o que está facendo, a tempada que está facendo Rubén Domínguez e os seus xogadores é histórica. E un ascenso a Primeira Federación, un derbi o ano que ven contra o Arenteiro, vai ser histórico, vai ser tremendo. Así que, pois, pouco máis que dicir. Non sei se, Dani, que se queres apuntar algo, pero a mí pareceme... Eu creo que en Ourense, bueno, polo que vi as 2-3 veces que puiden estar ali, hai moitísima diferenciación entre a xente que é do Ponte Ourense, do Clube de Fútbol agora, e da Unión Deportiva Ourense. Eu creo que poden subirse ao carro, como dis, xente que pues, igual teñan dúbidas e que queran disfrutar dun espectáculo bo, como di Antón o Málaga, Cultural Leonesa, o que sexa, pero non creo que xeren afeccionados que xa tiñan paixón pola Unión Deportiva Ourense, porque é unha das afeccións máis fieles que existen. Eu creo que realmente, sí, pero non deixa de ser un barrio de Ourense, que obviamente ten máis afección que cando xogaba en Terceira Galicia, porque que iso pasa con todos os equipos, pero non creo que vaya a sumarse moita máis xente dos 400, si é verdade que foron a Pasarón. Está clara a tua opinión, Dani. Está bastante clara. Estou de acordo. E eu non estou dicindo que a masa social da Unión Deportiva Ourense vai a marchar agora que a Ourense Clube de Fútbol. Para nada. E por iso digo que diferenzo eu tamén moi ben e sei perfectamente a masa social, a historia e a afección que ten a Unión Deportiva Ourense. Pero creo que de valorar en o fútbol moitas veces, sexa polo proxecto, pola financiación, polo que pasa máis alá do céspede, pois... Ourense Clube de Fútbol está aí metido. Lembro, e sempre recordamos esa conversa que tivemos con Santi Gegunde, que a nós ao principio da tempada, a Antón pode que non tanto, porque é un coñecedor das categorías, pero a min sorprendíame moito que Ourense Clube de Fútbol estivera tan arriba e mantivera ese pulso a Pontevedra e Zamora. E Santi Gegunde dicía, pois... para mí non é tan sorprendente, porque os que levamos moitos anos nestos sabíamos que o cadro de xogadores que fixo Ourense Clube de Fútbol era moi importante. Entón, pois ao final esa inversión, esa aposta, Rubén Domínguez, que é un técnico como a copa dun pino e polo que sí que me alegro moito, pois aí está. Schoolmart, o de Fernando Andrada é histórico. Vaya centro lle pon Fernando Andrada a Miguel Prado no gol. Bueno, pois creo que hasta aquí o debate. A xente pode opinar tamén nos comentarios, evidentemente, tanto na canal de YouTube como por aquí por Twitch. O que é unha realidade é que o Ourense Clube de Fútbol, con gañarlle ao Oviedo Vetusta, é equipo da Primeira Federación, e se non é quen de gañarlle o Oviedo Vetusta, como Teo Golaverás gañado, con facer 3 puntos na derradeira xornada, será equipo da Primeira Federación. As dúas últimas, Antón, o reunificado 12 da mañá, verdad? As dúas. Sí, domingo 12 da mañá. Así que en Oira, domingo 12 da mañá, veremos que acontece co Ourense Clube de Fútbol, que pode facer historia ascendendo a Primeira Federación. Centro do campo, temos en primeiro lugar
a outro que vai facer historia, dame a mí a sensación. José Ángel do Depor vai regresar ao fútbol profesional, probablemente o Depor non quero mufar, aínda que xa é difícil mufalo agora mesmo, pero pois é que decimos o mesmo todas as fin de semana, Dani, Antón, un día máis, un día menos, como dixo Javi Torres, o vacile de Lucas Pérez que foi tremendo. Xavi, eres un grande, Xavi, eres un grande. Sí, señor. E por certo, é verdad, por certo, deixademe explicalo. Puxemos un chío cando marcou Lucas ese bo gol, aínda que para min hai certa colaboración do amigo, ex do Coruxo, pero é un bo gol, evidentemente un golpeo tremendo. Puxemos un chío que era gol de Lucas Pérez, asistencia de Hugo Lugo, ese famoso tuiteiro de Twitter Lugo, co que non teño nada en contra, pero non estou moi de acordo co que publica. E non o fixemos por aumentar a lea da que despois di Lucas Pérez en rolda de prensa, porque nós, evidentemente, como Lucas, defendemos que a vida privada dos xogadores é privada. Por certo, volvendo ao Pontevedra, falouse moito do que fixeron os xogadores do Pontevedra o mércores, nunha comida que se prolongou ata altas horas da noite. Vas de lea en lea, Vou de lea en lea, gústame aí o barro, móvome entre barro, vale. Pero a vida privada dos xogadores é vida privada. Se o Pontevedra chega a gañar, ninguén lembraría que estiveron no famoso pub de Pontevedra entre cervexas e cachimbas, pero ninguén o lembraría. Igual que agora, despois Lugo pon ese chío e todo o mundo dicía intenta desestabilizar, non sei que, e Lucas colle o balón e marca ese gol e xa se esquece. E as redes sociais moitas veces, pois é algo sin... Mira, eu comparo, a ver se me dades a razón. Comparo o que lle fixeron a Raúl Blanco esta fin de semana con meterse na vida privada dos deportistas en redes sociais. É pensar que os futbolistas son nosos, son de consumo persoal por ser futbolistas, por ser públicos, por ser famosos. Non sei se estades un pouco de acordo conmigo nese senso. Bueno, estivo moi ben o Nastic, co tema de... E Raúl tamén, tendo paciencia, porque son eu e o mellor non reacciono igual. E que igual é peor meterse na vida privada da xente que tendo en conta o malo que é ir a pellizcar a un tipo polas costas. Sí, pero comparos por iso, por creerse que os futbolistas tamén son nosos, porque como lle pagamos o sueldo e non sei que, e cobran moito, e entón xa creémonos na potestade de pensar que iso, que podemos facerlles o que queiramos, e... Dime a Dialevo, que lle pasa hoxe a Anxo que está on fire? Lucas Vázquez, Guerra, Unión Deportiva Ourense, Ourense Club de Fútbol, cachimbas e cervexas. Totalmente, verdade que ten que ser o último 11 da xornada ou hai que despedir ben a tempada. A primavera que a sangre altera, hai claro que despedir ben a tempada, rapaces. Bueno, entón non me meto en máis leas. Lucas Pérez, a súa vida e a súa vida. O importante é que o Deportivo gañou e Lucas Pérez marcou un gol, deulle unha asistencia a Mella que miña nai se a falla Davo, ainda estamos escoitando agora os deportivistas. E o que dicíamos, o Depor... Un día máis, un día menos. Sí. Eu falando de José Ángel individualmente, para min é unha das mellores fichaxes da tempada, se non a mellor. É unha cousa de tolos, nese dobre pivote, que facilita moito a vida a Diego Villares, porque José Ángel é máis ancla, Villares vai máis a presión. E bueno, para min é tremendo o que está a facer, e ademais o canchero que tamén en algunhas ocasións, que iso a gusto persoal, a min gustame moito. E nada, que o partido tremendo que pecha coa preasistencia, non? Coa asistencia a Berto Callarga, que despois acaba no gol de Davo, ese pase filtrado. No gol de Davo, que por certo di Skulmart que non o defenda. A ver, non o defendo, simplemente digo que sea que erra David Mella na porta, que é certo que chega forzado, e Davo quen a erra, o dito, pois que ainda estou escoitando agora os deportivistas, porque para min, pois ti podes criticar a Davo, pero hai certos momentos nos que para min é desmesurado o que recibe Davo en redes sociais. Non me parece tan mal xogador, é certo que non é a súa posición a banda, pero non me parece tan mal xogador como ás veces se lee nas redes sociais. Dani. A ver, por dicir algo, sin que é un pouco faltoso, cal é entón a posición de Davo no campo? Pois punta ou por detrás do punta ou... Davo. ou tirando confeti, como decía Antón. Como? Tirando confeti, como decía Antón. Non sei se viches a imaxe do Deportiva Banca
que tiran o confeti despois do ascenso a Liga F e o confeti nin sequera, bueno, hai vento e marcha e a xente di tirou o confeti Davo. Bueno, a ver. E a outra é puxo o centro Antoñito, agora no Está ben tirada tamén, dicía Skulmar que a posición ideal de Davo é o banquillo dereito. Bueno, o que sí que non xoga de banquillo dereito é José Ángel, que fixo outra vez un bo partido, e así esta clasificación. Gañou o Barça Atleti, o Lugo, por certo, que tamén podemos falar del se queredes, 4 derrotas consecutivas, e coa vitoria do Real Unión, pois está a 3. Vaya. Está a 3 puntos do descenso, do Sabadell, a segunda federación, 2 categorías seguidas baixaría. Por certo, no Real Unión despois falaremos aí, que houve algún galego que fixo ben as cousas, despois nos destacados falaremos. O Deportivo Lugo Rayo Majadahonda este fin de semana. Case nada, se non lle gañan, sí que xa saqués, banquillo dereito, sentadito sempre xogou ben, di Pepe Gen. Sí, señor. Davo é o seguinte C de barco, rapaces. Bueno, 67 puntos Depor, 61 Barça Atleti, 60 o Nasti, que lle gañou con polémica o Celta Fortuna, inda que, como dicía Dani, estivo ben despois co afeccionado ese, se lle pode chamar así, que lle fixo iso a Raúl Blanco. Ponferradina 57, Celta Fortuna 57. Algo que irades comentar da clasificación. Cando poñedes o ascenso do Depor, se que o poñedes? Barça B. Ten pinta. Non creo que sexa antes, aínda que probablemente non gañe o Barça esta semana, que vai a Ponferrada, creo. Bueno, vai estar aí, vai estar dentro de pouco. O certo é que, tal e como é o Depor e o Deportivismo, ascenderen... o máis tarde posible, mellor, así, a ver se dá tempo a chegar a Coruña. Las Llanas, Sestao. Ascenderen Sestao a porta pechada. Como é? Deportivada. Ninjum, a Davo hai que agradecerlle algunhas cousas e algunhas delas salvar a cabeza de Diaque no seu momento. Correcto, cos goles no Espiñedo e no Johan Cruyff. Skulmart, se esta semana gaña o Rayo Majadahonda, o Lugo descenso sí ou non? Eu xa dixen a semana pasada, para min o Lugo non vai descender. Hai moitos equipos aí metidos, ese é un pouco o tema, pero que está claro que Lugo e Fuenlabrada están en caída libre, vamos. Sí que é certo que por cadro de xogadores non debería descender o Lugo, nunca debería sacar a lo menos un par de partidos, que con 44, 45 é a salvación. E ten rivais directos, todos os que quedan son directos, Agás o Arenteiro igual, ten Cornellá, Logroñés, Sabadell, Majadahonda ahora. Dramático, é dramático. A verdad que sí. Por certo, vindeira fin de semana, Deportivo Arenteiro non pode xogar Pablo Brea. O triple que me tirei a semana pasada de que o Arenteiro incorporara un porteiro era fume total, non incorporaron a ningún porteiro, non sei onde o lin, pero era fume total. E as informacións últimas apuntan a que Diego Rivas, exporteiro do Racing Club Ferrol e agora adestrador de porteiros do Arenteiro, podería ocupar a portería do Arenteiro nese partido, así que tamén outro tema... Bueno, candente, digamos, nas redes sociais. Xa non me meto, que despois Madia Levo di que estou on fire, eu xa non me meto aí moito. Dicía Skulmart, ian fichar a Picón, pero non sei que problema de papeleo tiveron. Non era fume, vale, entón, ves, algo lera por aí. Bueno, pois José Ángel, que se estrea, tamén é certo, Antón, un premio un pouco atempada. É raro que non entrara José Ángel aínda ningún once galego. Sí, porque dixen, bueno, gusto persoal, pero para min é a mellor fichaxe do Depor desta tempada. Xunto cos Pablos. Ui, marchoulle a luz aí a Dani. Epa. Quedou en negativo. Quedou en negativo. No, bueno, encendeu a luz Davo. Bueno, está bonito, Parece quedou unha escena de como quedou, son as películas de terror. Quedou aí medio conxelado. Se agora mesmo aparece unha persoa detrás de... Aí volveu. Ia dicir eu, se aparece unha persoa detrás de Dani, bueno, tremendo. Dani, estás connosco? Non nos escoita. Bueno, pois, mentres continuamos no 11 galego, temos a José Ángel e un chisquiño por diante, enganchando, aínda que é certo que xogou nas dúas bandas este ano, como premio unha tempada histórica da que xa falamos, porque quixo quedarse no Depor para devolvelo a elite. Para nós, a futbolista máis diferencial, Ainhoa Marín. Dani, estás por aí? Non está por aí. Hai que pagar o router, hai que pagar o wifi, Dani Sánchez. Os TikToks da terceira aínda non... Bueno, Ainhoa Marín, Antón Vieites, Ainhoa Marín, futbolista de... É a mellor futbolista da categoría, a mellor futbolista do Depor, ten unha calidade tremenda, soberbia, xogou o ano pasado co seu xeonllo
vendada, infiltrada, de todo para buscar ese ascenso que non chegou, pasou polo quirófano no verán, non sei, a verdade é que non sei se pasou polo quirófano ou fixo moita readaptación no verán, comezou tarde a pretempada, pero de novo para ser a futbolista máis diferencial Ainhoa Marín, que fixo? Que a xogada do primeiro gol, non, mete o primeiro. Bueno, meteo sen querer, porque é un control realmente, pero bueno, o gol é seu, a centro de Marta Charle. Despois, sí, como ti dis, fabrica ese segundo tanto que marca Milén, o seu 14º gol, acabaría con 15 a tempada porque tamén marcou o terceiro. Diferencial tamén Milén, pero non ao nivel de Ainhoa Marín, esta xogada do segundo gol, métese por dentro, como sempre dado a volta para que por tema copyright non nos lo tiren en YouTube, o pase de coido que Cris Martínez a Milén, marca o segundo, e despois, pois como Lucas Vázquez rouba aquí o balón a Ainhoa Marín, e despois de marcar dar preasistencia, pois tamén provoca o penalti co que Milén acabaría marcando o terceiro 3-1 para o Deportivo Abanca. Claro, marchou Dani e agora temos aí un pouco unha... Sí, desconfiguración. Estou. Aí está, Daniel, hai que pajar o router, hai que pajar o router. Non pasou nada, falamos moi ben de Ainhoa Marín. Como premio a unha tempada, pois esta estrea no 11 galego da xornada, que tamén é raro que non entrara nunca no 11 galego da xornada na tempada do ascenso do Deportivo Abanca. Continuamos co 11 galego, continuamos agora co extremo dereito, apertando a zona de ascenso na preferente sur, non é outro que Miguel Freiría do Valladares, segunda aparición, dicía Roberto Carlos 1976, Breixo é un grande do fútbol de Ourense. Non será Roberto Carlos Carballo, non? Sería tremendo. Con a conta de Twitch Roberto Carlos Carballo. Non creo, porque o seu primeiro comentario seguramente fose sobre a arbitraxe de algún partido e non sobre o gran Breixo Fernández. Bueno, que fixo Miguel Freiría, Antón Vieites? Que fixo Valladares? Era un partido, vamos, decisivo sí. entre os perseguidores. Basicamente, se o Choco vencía, o Valladares creo que quedaba sin opcións, e así, pois, xunto co empate do Céltica, manteñen ambos os dous as opcións. O Valladares agora é terceiro, venceu por 3-0 a un Choco que, como digo, chegaba nunha boa dinámica e que estaba aí arriba na loita. Apareceu Miguel Freiría para facer a sentencia do partido no segundo minuto da segunda metade cun golazo 2-0. Anteriormente marcou Miguel Vilar o e amigo pechou Mike, o partido. O amigo Mike, sempre que marca un, marca outro. Están conectados, tío. E pechou o partido Eve Fernández, logo dunha asistencia do noso xogador destacado Miguel Freiría. Imos ver ese golazo, acción aquí individual, recolle, fai unha parede e di, deixame a min que vou a meter por aí. Que auténtico golazo, segundo... A ver, A wifi. Ah, vale. Queixas que a wifi. Hai queixas que a wifi, vale. O sea, non é polo gol de... que tamén... que tamén, non? Esta é a asistencia de Miguel Freiría, saque dentro do curruncho, peitea cara atrás. Eu creo que adrede, aposta e chega Ever para ese definitivo 3-0 a prol do Valladares. O segundo gol, un golazo, rapaces, un auténtico golazo, caneando por dentro. É certo que esvara aí o defensor, pero mira onde apón, tremendo. Tremendo. O gol de Miguel Freiría, o 2-0, tamén asistiría no terceiro, así que ben merece esta segunda aparición no 11 galego da xornada. E con esta vitoria o Valladares, partido decisivo, como dicía Antón, ante o Choco. Pois así está a cousa na pelexa polo ascenso a terceira. O Villalonga xa ascendido, 57 o Céltica, que empatou ante o Barco en Calavagueiros ou na Illa, non me lembro, Antón Vieites. Na Illa. Na Illa, máis ao favor do Barco, claramente. Que están aí xa. Que están aí. Xa están aí, 52 Valladares, 50 Choco, agora mesmo Valladares a 5 do Céltica, con 4 xornadas aínda en xogo. Evidentemente as cousas están pois a favor do Céltica, pero imos volver a poñer a foto de vestiario da celebración. Como dicía, non sei quen subiu esta foto, Roubeina por aí puxo vaya co grupo de amigos, puntos suspensivos. Bueno, a tempada pasada xa falamos de que o Valladares rematou moi ben na preferente sur, estivo pretiño deses postos altos. Este ano mesmo, un club humilde na Gándara, non sei se o obxectivo, bueno, sí que o sei, o obxectivo probablemente non fora o ascenso, polo menos non ao nivel doutros equipos como pode ser o Choco recén descendido ou o Céltica mesmamente, así que eu creo que é unha tempada para aplaudir dos de Ita. E
tamén de Miguel Freiría, que ben merece esta segunda aparición no 11 galego da xornada. Roberto Carlos di, non son ourensán, pero o señor Carballo é un dos grandes do fútbol, por suposto, claro que sí. É Roberto Carlos Carballo, sen dúbida. Unha aperta dende aquí, unha aperta. A conta é como Xocas, a súa conta secundaria, tío. Skullmart, o Barco segue tendo puntos suspensivos. O Barco segue tendo un auténtico equipazo e segue sendo unha vila e un equipo que hai que respectar moito sempre. El Lino Estevez, que non López, é un auténtico fenómeno. Por certo, falando de Lino López, unha aperta o Maxi Ferrol, que se clasificou para o playoff e para o Celta Baloncesto, que salvou a categoría aí no Polideportivo. Na outra banda, Antón Vieites, como nos gustan os homes que entran dende o banco. Anxo Vidal, do Noia. Así é, Anxo Vidal, porque como cada semana tiñamos que ter ese protagonista que sae dentro do banco e decide partidos. Nesta ocasión un Noia que acariña o ascenso a terceira federación, porque os de Iván Carril venceron 3 goles a 0 ao Club Lemos nun partido que pechou con 2 goles Anxo Vidal. E aí temos a imaxe dos goles. Este é o segundo. Aquí un bocaneo recorta, semella que se lía un pouco, aí queda trastabellado, digamos, pero acaba coa súa perna menos boa. O das pernas longas, o ribeirense, o meu tocayo Anxo, con pasado, por exemplo, no Pontevedra. Grandes recordos no Pontevedra de Anxo Vidal, coa perna dereita acaba metendo adentro. E este é o terceiro, bo gol, de Pillaván, sí. De falta directa. Dicía Skullmar, Noia de volta a terceira, pois sí, é unha vitoria que achega un chisquiño máis o Noia, así como o Boiro pois está máis en perigo porque empatou ante o Galicia Mugardos. E coas vitorias... Agora vemos a clasificación. Vale. Pero bueno, aí está, a clasificación. Dicía que o Boiro está algo máis en perigo porque ten 56-54 o Sigüeiro, que volveu gañar, tempada histórica dos de Becho, e gañou tamén o Santirso, outra gran tempada dos de Fabio Rodríguez da Cal, ten 53, é dicir, a 3 o Santirso, a 2 o Sigüeiro, pero ten algo máis de vantaxe o Noia, bastante máis vantaxe de feito, así que quedando 4 xornadas, pois teñen 8 puntos de vantaxe co Sigüeiro, 6 co Boiro, así que eu creo que xa se pode dicir que o Noia, que ademais viña de 3 partidos sen gañar, pois está prácticamente co equipo en terceira, así que Dani vai tomando nota po ano Julio Matomatito. Boa praza tamén, Además, é dicir, xoga o Sigüeiro esta fin de Boiro, non? Sí. Correcto, hai un Boiro Sigüeiro. Hai un Boiro Sigüeiro e veremos quen ocupa o banco, porque lembremos, xa o comentamos antes, Anxo Casal de Rei non vai seguir cos de Barraña, así que ollo piollo, que diría outro. Skullmart pregunta, deberían cambiar o formato da preferente, primeiro ascenso directo e o segundo ao quinto playoff? Bueno, é algo que xa comentamos, xa non sei se foi no 11 anterior ou hai 2. Que basicamente, que pasa, Antón? Que faz co... Hai un. Sí, fago que sí. Tento facer que vale. Que sí. Pasa que non teño moi claro os lados. Sí, non sei se playoff do segundo ou quinto, non sei se playoff do segundo ou quinto, pero sí que deberían facer algo co terceiro posto, porque non é normal, volvemos a ver a clasificación, non é normal que, por exemplo, o Sofán e o Lalín non teñan ningún incentivo a maiores este final de tempada, porque o Boiro xa está moi lonxe para eles e o mellor esa previa de Copa do Rei que daban antes, aínda que a mí me gusta tamén o formato da Supercopa porque pois dá posibilidades a equipos moito máis modestos de segunda Galicia, a primeira Galicia, incluso algún de terceira Galicia, aínda que evidentemente é moito máis difícil, pero non sei se playoff, pero sí que algún cambio para que non sexa ascensos directos e non haxa emoción do quinto ou décimo, para min sí que debería haber, así que di Skullmart. Sí, un playoff. Un playoff, ese hai que ter algunha vantaxe, a vantaxe esta de que co empate pase o segundo ou de clasificación máis alta neste caso. Sí, pode ser. Dani, ti que opinas? Eu creo que tamén, sería xusto, que teño varias dúbidas sobre a preferente, eu que non son coñecedor destas categorías. Era unha brincadeira para Antón Vieites polo de coñecedor, non? Ben tirada. Dous. Eu xogo digo igual. No. Eu non son coñecedor das categorías. Iso deixo yo, Antón. Eu aprendo. Eu cada día que pasa aprendo un chesquiño máis. E como teño lá os mellores, pois aínda máis. Toma, como me quedou, Antón. Como me quedou, para que logo digas, para que logo digas. Antón Vieites, querémoste, tío. Querémoste. Roberto Carlos, claro que tiñen que dar máis opcións a máis equipos. Skullmart, hai equipos que levan 2 meses ca tempada acabada.
Jatalim, sí, deberían darlle máis bola aos de abaixo para darlle máis emoción aos postos intermedios. Creo que Quere meter Jatalim no playoff ao barco, un playoff de 15 equipos. Como cambiaron as tornas, Como cambiaron as tornas. Ao final estamos un pouco todos na mesma liña de pensamento. Bueno, quedan os dous dianteiros. O primeiro deles é Víctor Gamarra do Viveiro. O Viveiro que, bueno, aquí sí que coñecedor das categorías tamén, Dani, coido que é o equipo máis en forma dos que pelexan pola permanencia. Sí, a mí sorprendeme bastante a actuación do Viveiro porque ven de gañar o Estradense por un gol a 0. Gol de Víctor Gamarra que suma 9, coido que 9 goles leva xa. E hai pouco poñíamos, non sei se no playoff, pero o Estradense como que non tiña problemas para manter a categoría, o Viveiro xa está por diante do Estradense. Podes dicir que eu vía o Estradense no playoff hai mes e medio. Básicamente, sí. Podes cobrar ya factura, sí. Sí. Pero pode, sí. Pois sí, o Viveiro, Antón, que lle gañou o Estradense en Cantarrana, leva 2 vitorias consecutivas. A semana pasada falamos con Juan López e aquí está. Sí, bueno, Hai que lembrarse de Emilio González, Gol partita, Gol partita. Claro que sí, en Cantarrana. Home, a verdade é que mola moito o Viveiro, hai que dicilo. A min gusta moito o Viveiro, gusta moito Cantarrana e alegrome bastante desta vitoria. Imos ver o gol co que decidiu o encontro Gamarra, minuto 74, se non estou trabucado. Tamén estiveron moi ben Juan López, o que lle dimos sorte como xogador que salta a vindeira a pasada semana, o pasado luns. E tamén Ayub Atib, que me parece un porteiro moi interesante. Como dicía Dani, é o 9º gol de Gamarra, que se non me fallan as contas é o 8º máximo goleador da terceira. Pero claro, o 8º parece moi lonxe, pero que realmente só está a 2 goles de Gastón Celerino. E Gastón Celerino non se leva 2 ou 3 penaltis, así que Gamarra non leva ningún penalti e leva 9 goles, tamén iso hai que telo en conta, evidentemente. De Leganés, este o gol, a Ayub Atib que saca arriba, hai unha peiteada coa testa, prolongación, tren inferior moi importante, pareceme bons xogadores de Víctor Gamarra, moi interesante, un tren inferior, como digo, moi potente, tamén lle poderían alcumar o xabarín de Leganés como o bo de Varo Fernández, controla co peito, baixa o balón, e a cruza moi ben. O certo é que é un gran gol, Antón Vieites, Dani Sánchez. Gol moi bo, gol de killer, Sí. Sí, estaba lendo unha entrevista aquí na Voz de Galicia a Víctor Gamarra. Sí? De novembro. Está bastante interesante, Facéndolle promo a Voz de Galicia, non me esperaba esta. Non por darlle promo, senón polo feito de que diga aquí que troca, deixa a familia todo en Madrid, que tampouco é que está en Madrid e Viveiro non está moi lonxe, pero bueno, que deixa todo por ir a Viveiro e aí está, triunfando. E dicían polo chat que esperaba que algún galego dos de segunda federación firme a Víctor Gamarra, pois veremos. Hai que estar atento. Como é o tema sub-23? Os do 2003 o ano que ven seguen sendo sub-23, non? 2003, sí, non? Sí, Sí. ¿no? Último ano, 2003. Buf, teño dúbidas, Sí, agora estamos cos do 2001. Non. Que xa non son2003, sub-23. 2003, po ano xa pasan a ser, xa non deixan de ser sub-23. Seguro? A vindeira tempada 2003 deixan de ser sub-23. Oh, No. Eu creo que sí. Eu creo que sí. No. no. Porque, vamos a ver, que cumples, se eres do 2003, cumples 23 no 2026. No, tes razón, Seguinte claro. tempada é a 24-25. Tes razón. Bueno, pois, hai que estar atento aí aos departamentos. Schoolmart, 2003, 9 goles na súa primeira tempada en terceira federación. E como dicía Antón, espero que algún galego da segunda federación o firme. Así que quedamos en que o sub-23 po ano do 2002 ainda seguen sendo sub-23, non? Sí. Estamos seguros, ¿no? Vale. Clasificación, terceira federación. Gañou o Viveiro por 1-0 en Cantarrana. Segunda vitoria consecutiva, 3 partidos sen perder para os de Alberto López, que é o adestrador que cando bota as broncas funcionan. E se non mirade o reel que subimos con Juan López ou a conversa que tivemos con el o pasado luns. 37 puntos a 2 do Polvorín, que por certo gañou no Baltasar Pujales, ollo co rápido de Bouzas como está a cousa, 36 tamén o Estradense, logo ese empate a puntos entre Barbadas e Paiosá con 34, Betanzos, que destituyou a Noé López esta tarde, 33, xa desoficiados Pontevedra B, que lle gañou o Bergan, e Arzúa con 15 puntos. Algo que irades comentar?
semana importantísima, con 3 xornadas van a pasar cousiñas. Ademais, se non me lembro mal, xogo Gran Peñas 4 e se non consigue gañar o Bergantiños pode ascender co Ourense na casa. Creo que é así. Se perde o Gran Peña e gaña... Empata non o teño tan claro, non? Porque se empata e gaña... Non, sí, claro, sí, correcto. Claro. Serían 10 puntos e quedarían 9 en xogo, así que sí, correcto. Se non gaña o Gran Peña e gaña o Bergantiños ante non Deportivo Ourense, será equipo da segunda federación. Así que veremos. Vaya pinchado do Gran Peña, di Schoolmart. Bueno, xa o falamos varias veces, sen dúbida o equipo máis afectado polo troco de adestradores coa saída de Benítez e a chegada de Giraldez ao primeiro equipo. O Celta Fortuna non lle viu tan mal a chegada de Freddy. Non estou dicindo que Luis Bonilla sexa mal adestrador, pero sí que é certo unha realidade que o equipo que peor lle viu ese troco pois foi o Gran Peña, e ademais agora co tema do fin do convenio, pois imagina como están as cousas, e eu creo que iso tamén afectou o rendemento deportivo. Schoolmart, se o Celta C ascende, que será do Gran Peña para a tempada en segunda federación? Boa pregunta. Pois terá que vender a praza, supoño. Digo eu, porque xa hai dúbidas. Compra a praza ao Celta C. En terceira regional, te imaginas? Crean un Celta C en terceira regional e merca a praza o Gran Peña. Non, a ver, as cousas, pois basicamente o Celta comprometeuse a axudar tanto económicamente como coa cesión de xogadores ao Gran Peña nesta transición de despois do convenio, porque, bueno, hai que lembrar que o Gran Peña ascende a terceira sen ter o convenio con Celta, pero xa tiñan pois bastantes limitacións económicamente, un club moi humilde. E veremos que acontece, porque evidentemente en segunda federación os costes eu creo que serían completamente inasumibles. En a terceira, pois bueno, quizáis co apoio do Celta os primeiros anos poderían subsistir na terceira, pero non sei, xa o puxemos en Twitter, oxalá isto non remate como co Laracha, porque ese convenio do Depor co Laracha no seu momento tamén rematou con que agora mesmo Laracha pois non vai a competir as últimas 5 xornadas na Primeira Galicia por temas impagos, non vai poder competir os dous vindeiros anos, as dúas vindeiras tempadas en ningunha categoría por ese tema, así que o único que agardamos é que un club histórico como o Gran Peña pois non lle pase demasiada factura a iso. Así que, pois veremos, e tamén, claro, que pasa con todos esos xogadores que non van ir po B e que terán que buscar equipo a vindeira tempada. Pechamos, falando do Celta, falando de Iago Aspas Juncal, que pecha este 11, rapaces. Exhibición. Sen máis. Sí, 2 goles, 2 asistencias, o de sempre, o que coñecemos, é un escándalo. Tremendo, A verdad que non esperaba eu un partido así de Aspas, con ese baixón lóxico de rendemento, foi este. Foi o partido pois como das vaguas de Vilarreal, o partido das grandes citas, non? De Iago Aspas co camisola do Celta. Bu por 2, di Joana. Por que? A quen vota de menos Joana? Home, Iago Aspas tiña que estar neste 11. Se non entra Iago Aspas neste 11, é o maior roubo, o maior atraco da historia. Permitido non por así de do Antela, ante o máis grande galego, Aspas. Home, a ver, do Antela xa entrou Breixo. Tiña que estar Iago Aspas neste 11, despois de marcar 2 goles e dar 2 asistencias co Celta. Por certo, moi ben Dubicas, Antón Vieites. Eres de Larsen ou de Dubicas? Porque mira que nas redes sociais hai bastante lea con ese tema tamén. A ver, a mí encantame un perfil de xogador como Larsen, así, deses fortes, altos e tal. Que pasa que non me acaba de convencer a Larsen. Falámoslo algunha vez e como se comporta, non? Nos trocos, e así, sí, sobre todo cando estaba Benítez, e marchaba cabreado do parece campo. Parece moi mal tamén, este fin de semana igual, marchou cabreado tamén co troco do... Sí. Non sei. Que decir? Eu entendo que é un rapaz novo que quere demostrar, que quere asegurarse un contrato multimillonario na Premier League onde sexa o seu futuro, pero, bueno, sinceramente non entendo. O primeiro é o equipo sempre, e non entendo moito eses cabreos, como ti dis, pero a min sí que me gusta Larsen, sí que me gusta Larsen. É certo que Dubicas demostrará moito en Copa e ata este partido en Liga non lle vira demasiado, pero claro, que fixo en Liga... Que fixera Dubicas en Liga antes da Copa? O partido contra o Sevilla... Marcou en Barcelona, Bueno. En algún sitio non marcou. Bueno, en Grecia, en Holanda. Non sei,
sinceramente creo que Dubicas ten máis gol que Larsen, pero é peor futbolista. É a miña sensación. Pero, claro, aí está Giraldez para ter que dalle rendemento aos dous, para sacalle rendemento mellor dito, e o certo é que Dubicas tamén estivo moi ben. Marcou Williot outra vez, que debe ser o home... Eu tamén entendo que Larsen aporta máis a un equipo por as súas características de xogador. Tamén o entendo. Sí. Porque é un tipo moi forte que non só está nos goles, que están todas as pelotas paradas, que están na brega cos centrais. Tamén o entendo, pero mira, marcou Dubicas contra As Palmas, en Pamplona. É certo que o segundo tempo en Balaídos, o Celta empezou mal media hora, despois está o en que Villarreal, o que comenta Mingueza de que lle pon un vídeo de Mica Mármol as nas costas. Palmas ali, De que lle pon Barcelona. Xa está. De que lle pon un... En Liga. Vale. Pois retiro dito, gran dianteiro Dubicas, oxalá sexa titular e marque 50 goles de aquí ao final. Eso, o que comentou Mingueza do vídeo que lle pon de Mica Mármol, que empezan a atacar o espazo e no segundo tempo o Celta pode acabar 8-1 o partido. É dicir, Williot ten un rexistro de goles por minuto que parece Manín no Arenteiro a tempada pasada, ou esta tempada, xa non me lembro, pero sí, esta tempada, é certo, ao principio. Levan os mesmos goles Larsen e Dubicas. En Liga? No, en todas as competicións. Vale. Bueno, tamén non xogaron o mesmo, claro. Bueno, pero estamos... Dani. Non, que digo que tamén ten menos oportunidades. Eu estou con Antón, a mí gustame máis Dubicas. Non digo que non que aporte máis ou aporte menos, pero gustame máis o perfil de Dubicas que o perfil de Larsen. E creo que cando en Xirona tamén, que foi o que perderon 1-0, que foi que anularon un gol e tal, tamén ese gol lo marca Dubicas, creo lembrar. Se pode ser. A mí creo que marca Doutor, pero está na xogada. Creo que o que rouba é quen lle pita, bueno, non sei. Algo así leva Larsen 2.600 minutos e Dubicas 1.142. Tamén hai que dicir que Dubicas leva 450 minutos en Copa contra rivais máis inferiores, Bueno, contra o Turégano e a Morevieta, marcou 2 en Valencia contra o Valencia, Mestalla, e Larsen non xogou na Copa, pero bueno. Madialevo, a sensación en Balaídos era que podían caer moitos máis goles. Jatalim, moi fácil, Iago. E con Benítez dicía que tiña que ser suplente e dosificar. Con esta vitoria o Celta, ademais coa derrota do Cádiz, pois que colle algo máis de vantaxe respecto dos postos da queima. 25 puntos o Cádiz, 31 o Celta, 6 por riba, 31 o Mallorca, que ollo. Está perdendo, 34 diante do Sevilla. Que está xogando. Sí, está perdendo. 34 puntos o Rayo Vallecano, 34 o Sevilla, que tería 37 agora, escaparía sen dúbida desa... Semana que ven, Deportivo Alavés Celta, Cádiz Mallorca. Pois aí está, Iago Aspas, que se estrean neste 11 galego da xornada. Di Joana, vai haber 11 cos xogadores repetidos por 2 e por 3. Probablemente fagamos como facemos todas as tempadas, o 11 dos xogadores máis repetidos, ou que máis entraron no 11 galego, recopilatorio. E tamén faremos, que isto é innovación, idea de Ángel Martín. Hay que atacarlo, hay que ir hacia el poseedor de la pelota físicamente. Grazas, Recuncho Gamer, por traer a eses 7 fieras, por facer esa raid. Seguide aí a Recuncho Gamer, fica boleiros. Boa xente, Recuncho Gamer, claro que sí, fan cousas moi interesantes. Dicía que tamén vai haber unha innovación que dicía Ángel Martínez. Bueno, hola, amigos de Recuncho Gamer, somos Fica coa bola, facemos contido tanto en YouTube como en Twitch sobre o fútbol galego. Todos os luns facemos un 11 galego da xornada, que aquí está, aquí o tedes, aquí o vedes. É o último da tempada, así que se queredes velo máis, teredes que agardar pois a setembro cando volva, pero aí está. E tamén imos facer a innovación de Ángel Martínez, que é os xogadores, o 11 galego de xogadores grandes esquecidos e xogadoras grandes esquecidos por Fica coa bola, aqueles que destacaron na tempada e que non entraron nunca, que creo que é unha boa idea. Que vos parece? Está moi ben. É unha boa idea. Pois este 11 galego, Minibugui na porta, Miguel Prado, Breixo Fernández, Lucas Vázquez, Varo Fernández, xogadores alta da xornada por 2, José Ángel, Ainhoa Marín, Anxo Vidal, Miguel Freiría por 2 tamén, Iago Aspas e Víctor Gamarra. E o de sempre, antes de que votedes polo mellor adestrador ou adestradora da xornada, eses destacados que acariñaron entrar e que nos enviastes a través das nosas redes sociais. Mati Castillo do Fabril, aínda que no gol vai a colaboración do amigo Alberto. Xavi Domínguez e Iago Párrega do Guijuelo, que se clasificaron matemáticamente para o playoff e que onte estaban en directo en Instagram celebrando,
ben contentos, digamos, e entramos aí no directo de Instagram, empezaron a cantar Fica coa ola, bueno, auténticos fenómenos, tanto Xavi Domínguez como Iago Parga, dende aquí unha aperta, alegrámonos moito por eles. Tamén Alex Boedo que co Vilariño da Sarriana, que gañou sobre a Bucina no Morrazo, volve soñar con ese quinto posto de playoff na terceira. Javi Sande e Rodri Parafita do Paio Saco remontando en Arzúa no Viso para sair dese antepenúltimo posto. Martín da Lama, golazo de falta directa que non serviu para que o Betanzos lograra os 3 puntos no Candocia. Jaichenko e Padín na sorprendente vitoria do Pontevedra B ante o líder, ante o Bergantiños. Pablo Fernández, que como dicíamos antes, marcou, estivo moi ben na vitoria do Polvorín no Pujares ante o Rápido de Bouzas. Javi Souto do Sofán, que marcou 2 goles en Barraña pasada fin de semana e marcou esta finde tamén na goleada 4-0 ante o Castro. Xoel e Marcelo, goleadores co Sigüeiro, que está facendo unha tempada espectacular. Gwendel, que parou un penalti, e Alex Jorge Brillante, que nome máis bonito, cun doblete no triunfo do Porriño Industrial en Burgáns. Robert Pastorizo dun Moaña, que colle algo de aire respecto dos posíveis arrastres na preferente sur. Baixamos de categoría. Xián, que marcou o terceiro na vitoria do Praíña, que loita por salvarse no grupo Santiago Acosta da primeira Galicia. E agora os vídeos. Gusta cho Praíña, Antón? Tes aí afección, non? No, para que non nos saiba, eu xogo no Praíña, pero de baloncesto. Non sabía. Non sabía. Sí, vale. Madialevo, hai que sacar o anuario Fica coa bola, 320 páxinas a cores, todos os 11, cadros de xogadores, estatísticas, perfis de xogadores, estadios. Ti queres facernos traballar máis, Madialevo? Schoolmart, pouco se fala da gafada a Vituco Guerra co tema dos goles. Leva 9 goles bastantes meses e prometeu aquí en Fica coa bola que tiña unha aposta con Braulio, director deportivo do Osasuna, que se chegaba aos 10 había churrascada. Invitamos llenos a churrascadas se non chega aos 10 goles pola gafada tremenda que lle metimos. Vídeos destacados. Antón, Real Unión de Irún. Real Unión de Irún, aí está, Antón Escobar, que fixo primeiro a Kenya de Nigrán, que estaba por aquí antes. A centro de Joseca, dous grandes amigos. De Joseca, que non pode entrar neste 11, pero... Bueno, nacionalizamos lo galego. E esta é a asistencia tamén de outro galego. De Víctor Emil no terceiro, no definitivo 3-1, partido que venceu a Real Unión de Irún 1-0, 2-0, meteu aí algo de presión Slavi para unionistas no 94, 2-1, e definiu Víctor Emil con esa asistencia tremenda no 97 para que os 3 puntos queden na casa, para que a Real Unión de Irún, que estaba en descenso xusto antes deste partido, saia do descenso. E lle mete a presión ao Lugo para o goce e disfrute da amiga Joana, que estivo ali presente no Stadium Gal. De Víctor Poñeda que errou, di Joana, para matalo. Sí. Tivo unha clara, amigo. E que tivo, tremenda, que tremenda. Recupera, é como a Dainoa Marín, recupera la pelota, vai no man a man diante do porteiro, quer dicir que o porteiro que o agarda moi ben, que non se, como se di? Que non se tira que non se vences, claro, que non se vence. Iván Martínez, por qué? Porque coincidiron o ano pasado no Hércules, Iván Martínez e Víctor Emil. Xa o coñecía. Fintou Víctor Emil, pero sacou ben a pelota Iván Martínez. Xa o coñecía. Don Fran Justo, Díaz Culmar, claro que sí. Don Fran Justo. Agafada que se reconvertiu en revancha e da que gozamos moito, porque fomos gravar aquel ficando cos galegos do Real Unión, pasou o que pasou co Real Unión, botaron a Fran Justo e a Millán, volveron, e aquí está, nunca deberon marchar, así que non vendas a pel do oso. No, é unha contragafada, agora xa non os van botar, non? Porque queda. No, pero poden descender. Non, evidentemente que non, pero... Non. Bueno, máis cousas, máis destacados. Temos, por exemplo, a parada do penalti do amigo Andrés Álvarez. Na vitoria do Cultural Areas 2-1, marcaron, por certo, outros dous bos ficaboleiros como son Javi Vila e Bruniño Vasconcelos. Aquí está Andrés Álvarez parando o penalti. O Ribadumia, que se complica e moito, cun arrastre agora mesmo o Ribadumia caería a primeira Galicia, así que tamén pois unha aperta dende aquí os amigos da Senra. Andrés Álvarez, que estivo preto de entrar neste 11, ao final decantámonos por Mini Buggy, pero tamén podería ben ter entrado. Máis cousas, hai que festexar ascensos, por exemplo, o do Marcón Atlético no grupo Pontevedrés da primeira Galicia, ou o do Bea no grupo 2 de Santiago, ambos a primeira Galicia, parabéns. E tamén temos que festexar o ascenso do Bastavales. Este é un vídeo que nos enviou Fer Romero de Paz,
O Bastavales tamén ascende a Primeira Galicia. Tremendo, no campo de Brión. Moi boa afección, no Municipal de Brión, como ti dicías. Mira. Para que logo diga Piqué o que di, Segunda Galicia, en xogo ascenso a Primeira, e aí está a xente, todos os rapaces tamén, todos vestidos de vermello, e o Bastavales que dende o primeiro grupo da Primeira Galicia, dende o primeiro grupo de Santiago da Segunda Galicia logra o ascenso a Primeira Galicia. Pero non hai vídeo do Odeiro neste 11. Faltaba aí unha cousa. Vídeo non temos. Pero a noite chegou ata altas horas da madrugada. Ademais foi gracioso porque Odeiro, Unión San Miguel de Deiro, onde xoga o amigo Ángel Martínez, logrou o ascenso a Segunda Galicia. Parabéns dende aquí, por suposto. E na festa, na celebración, coincidiron na mesma discoteca que o Marcón Atlético, na famosa discoteca La Luna. Así que por aí estaba Ángel Martínez facendo selfies cos compañeros de equipo. Dende aquí outra vez parabéns Odeiro. E aí estaba tamén por detrás o Marcón Atlético na mesma discoteca, unha discoteca habitual dos domingos, digamos para bastante xente entrada nunha idade, tamén onde os equipos, especialmente os equipos de categorías máis regionais, pois adoitan celebrar pola zona de Pontevedra e pola zona do Salnés, pois os seus ascensos. Así que parabéns a todos os equipos que ascenderon. Non sei se nos quedou algún por aí pendente. Agora pasamos ao adestrador ou adestradora da xornada. Os candidatos: Rubén Domínguez, Irene Ferreras, claro que sí, Antón Permuy ou Becho. Gañou Antón Permuy. Permuitídeme que quite o resto dos candidatos. Bueno. Joder, fixen un Antón Vieites, tampouco estivo tan... A Antón Vieites non lle decides iso cos chistes malos que fai tamén. O que pasa? Primeira aparición, non, Antón? Sí. Aitón, dixen. Así está a cousa na segunda federación, que non comentamos do Compos nin do Racing Vilalbés cando falamos da Ourense Club de Fútbol Pontevedra. Compos 44, Langreo 46, a 2 puntos do Langreo, quedan 2 xornadas, lembrade. Como está o calendario, Antón? Seguro que o tes controlado. Bueno, o Compos recibe o Real Avilés Industrial, que en principio con 41 non debería xogarse moito. El Langreo... E o Compos acaba co Rayo Cantabria en Santander, nun partido que sería vida ou morte. O Langreo recibe ao Zamora este fin de semana. Que xa non se xoga nada o Zamora. Sí, non se xoga nada, pero bueno, se gaña o Zamora, pois mira. O Racing Vilalbés moi complicado. Recibe o Coruxo. Bueno, a ver, o bo do Racing Vilalbés é que o Coruxo e o Pontevedra non se van xogar nada. É dicir, se hai favores galegos, podría gañar ambos partidos. O Fabril para min está salvado. Pero con 40 non chega, creo que non... Depende, porque Ximnástica Torrelavega, como era o calendario de Ximnástica Torrelavega? O positivo é que o golaveraxe está empatado no particular e ten un gol, creo que era -11, -9 ou -11, -10 a prol do Vilalbés, é dicir, nun teórico empate a puntos, depende evidentemente dos resultados dos partidos, pero no xeral vai gañando o Vilalbés, eso é o que quería dicir. A Ximnástica recibe a un Guijuelo que... Espero que os nosos amigos Xavi Domínguez e Iago Parga fagan un favor, se non teña moita resaca. Remata en Coruxo, no? Wow. Veremos. Pois nada máis. Antón Permuy, adestrador da xornada dun 11 que quedou así: Minibugui, Miguel Prado, Breixo Fernández, Lucas Vázquez, Varo Fernández, exalta da xornada, José Ángel Ainhoa Marín, Anxo Vidal, Miguel Freiría, Iago Aspas e Víctor Gamarra. Rematou a tempada dos 11 galegos. Seguiremos con novidades, volverán os repasos da actualidade. Dani Sánchez está máis que firmado, temos que dicilo, está máis que fichado en Fica coa bola, é un tipo tremendo, bica o escudo como Ainhoa Marín celebrando o primeiro gol. E pouco máis, como que rematou? Sí, rematou a tempada de 11 galegos. Facemos 30 por ano, 30 a primeira tempada, 30 a segunda, 30 esta, 90 onces, que son unha chadeles e que leva un traballo tremendo facer cada 11 galego. O que dixemos antes na presentación, grazas a todos os que nos enviades fotos, vídeos, os que decides ten que entrar Estrouto, os equipos. Permíteme que te corrixa, pero non é Estrouto. Estoutros, os equipos, a todo o mundo, e pouco máis, que volveremos en setembro con 11 galego, que o lunes... É que en novembro será o 11 galego 100, aproximadamente. Bueno, para aí hai que... Habrá que facer algo guai, facelo nun campo ou así, ou non sei, invitar a alguén a Lucas Vázquez ou invitar a alguén así importante. Nada máis, rapaces,
Dani, estás de último, ¿vale? Vale, apuntado. Vémonos. No vindeiro vídeo. Quieto. De Fica coa bola. Grazas. Chao, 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 chao.